Que tal? Boas noites. Comezamos con ese suceso que lles adiantábamos. Esta tarde un home foi detido na Coruña por supostamente acoitelar a súa compañeira de piso. A muller tivo que ser trasladada ao CHOAC polas graves feridas que presentaba. Arestora, que máis sabemos? Xoel Rodríguez. Pois todo aconteceu antía pasadas as 2 desta tarde neste portal da céntrica rúa do Paseo da Ronda da cidade da Coruña. Segundo fontes presenciais, unha disputa, unha discusión entre compañeiros de piso resultou nese intento de homicidio desa moza a mans do seu compañeiro de piso, asestándolle unha coitelada no pescozo e tamén nese incendio que calcinou parte desta vivenda. A chegada dos bombeiros, de feito, foi necesario desaloxar este edificio pola presenza desa intensa fumareda e canda eles desplazáronse tamén ata aquí varias ambulancias, así como axentes da Policía Nacional e da Policía Local que continúan investigando o acontecido. Poucos máis detalles trascenderon polo momento deste suceso. Se ben é certo que soubemos que a moza, que permanece en estado grave e ingresada na unidade de reanimación do CHOAC, foi intervida quirúrxicamente esta tarde de urxencia pola gravidade das súas feridas. O presunto agresor, o seu compañeiro de piso, xa está en dependencias policiais. A Policía Nacional investiga que ocorreu neste edificio do Paseo de Ronda na zona de Riazor, arredor das 2 da tarde, cando un particular deu aviso de que saía fume dunha vivenda situada nun quinto piso. Ao chegaron os servizos de emerxencia, tanto de seguridade como médicos, atoparon unha moza con feridas de arma branca no pescozo e detiveron o presunto agresor que compartía a vivenda con ela e con máis compañeiros. Empezaron a chegar varios coches de policía e fume. Moito fume negro por aí, despois baixou na camilla unha rapaza, un pouco ferida, e un rapaz con esposas. Tuvo a xente en baixo, porque a policía ao haber fume, imagino que diría que desaloxaran o edificio, polo menos o que a planta, pero despois non sabemos nada máis. Ojalá que non pase nada grave, pero bueno, a rapaza non iba ben, desde logo. A moza foi trasladada ao complexo hospitalario da Coruña en estado grave e el está acusado dun delito de tentativa de homicidio. En principio non se considerou o caso como violencia machista. As forzas de seguridade investigan tamén como se produciu o incendio que deixou unha intensa fumareda en todo o bloque e que foi sufocado polos bombeiros. Segundo as primeiras investigacións, puido provocar o detido ao prenderlle lume a un colchón. Xornada tráxica nas estradas galegas. 2 accidentes de tráfico deixan 2 vítimas mortais. Un motorista perdeu a vida en Salvaterra do Miño e outra persoa faleceu en Moaña nunha xornada marcada polo aumento dos desprazamentos e as malas condicións meteorolóxicas. O sábado comezou con 2 falecidos nas estradas galegas. O accidente de Moaña produciuse pouco antes das 8 da mañá no quilómetro 148 da AP9, en dirección Pontevedra, moi preto da Ponte de Rande. Un home morreu e outras 3 persoas resultaron feridas na colisión entre un turismo e unha furgoneta, que debido á violencia do impacto emborcou, aínda que o seu condutor saiu ileso. O estado no que quedou o turismo fixo que os bombeiros tiveran que escarcerar un dos seus ocupantes. O falecido é unha das persoas que viaxaban neste vehículo. Horas antes, arredor da 1:15 da madrugada, producíase outro accidente mortal en Salvaterra do Miño, na estrada PO 510. A vítima é un motorista de 30 anos veciño de Vigo, que faleceu tras bater contra un coche que saíra fora da vía. Cando chegaron os efectivos de emerxencia, só puideron confirmar o falecemento. Tras o accidente, a Garda Civil localizou o conductor do vehículo nun bar. Fixéronlle a proba de alcolemia e deu positivo. A cociña deste céntrico restaurante de Ourense quedou completamente calcinada. O incendio comezou ao mediodía cando traballaban para dar a primeira comida do día. Parece que a causa do lume foi unha lapa que saltou cara a campa extractora e que se estendeu rapidamente pola zona de traballo. Os bombeiros evitaron que o lume se propagase polas vivendas que están por riba deste establecemento e polos locais lindeiros. Afortunadamente non se produciron danos persoais. O restaurante, ubicado en pleno casco histórico, tiña prácticamente coberta a capacidade para as festas, pero agora dan por perdida a campaña de Nadal. Unha vertedura de gasóleo nun aliviadoiro de augas pluviais en Chantada chegou a augas do río Asma. Agora tentan localizar a orixe da contaminación. O venres pola tarde localizouse o problema no punto que baixa por Xoán 23 dende a zona da Praza de Santa Ana, onde conflúen moitas canalizacións, o que dificulta a investigación sobre a súa orixe.
O Concello de Vigo prohibiu o funcionamento da Nora de Nadal a partir das 10 da noite para evitar molestias aos veciños da zona. A medida foi tomada polo Concello vigués despois de que unha inspección comprobase que a atracción supera os niveis de ruido a partir das 10 da noite. A Nora podería funcionar de novo pola noite se o titular da atracción demostrase que adoptou as medidas necesarias para evitar o exceso de ruido. En Extremadura, despois dunha dura campaña de confrontación entre os candidatos dos diferentes grupos políticos que concorren mañá ás eleccións, hoxe foi un día un pouco máis tranquilo. Os líderes pasaron a xornada de reflexión con familiares e amigos gozando das súas afeccións. 891.000 persoas están chamadas ás urnas mañá para elixir quen os gobernará os vindeiros anos. Marcos Sueiro. Que tal, Antía? Os extremeños mañá, como dis, deciden a composición do seu Parlamento. Hoxe o día pensado para reflexionar. Os candidatos pasaron o día en familia. María Guardiola, do Partido Popular, estivo en Cáceres e a primeira hora visitaba o Santuario da Virxe da Montaña, do que é moi devota. O socialista Gallardo no campo, en Villanueva de la Serena. E o aspirante de Vox xogando o fútbol. Estas imaxes cotiás deixan días atrás dunha campaña intensa, como estábamos contando. A presidenta Guardiola aspira a maioría absoluta tras 2 anos e medio de goberno e coa intención de non depender de Vox. Os socialistas pretenden articular unha maioría de esquerda, aínda que a dureza de Unidas por Extremadura, debido á imputación do seu candidato, pon as cousas aínda máis difíciles. O marxe das estrategias, os cidadáns mañá elixen e deciden, mentres, como ven, o Nadal lle dá un sabor distinto a esta véspera. Extremadura abre, tras esta xornada de reflexión, un ciclo de eleccións autonómicas que culminarán previsiblemente coas andaluzas en xuño do ano vindeiro. 891.000 electores poderán expresar as súas preferencias nas urnas. Parece obvio que María Guardiola, do Partido Popular, revalidará a presidencia da Xunta Extremeña. Iso sí, as enquisas situaban a escasa distancia da maioría absoluta, pero ningunha delas ya outorgaba. A xornada de reflexión comezou no Santuario Cacereño da Virxe da Montaña, onde realizou unha ofrenda floral. Sei que se trata dunha tradición familiar. A incógnita radica en se terá que gobernar coa muleta de Vox, que realizou unha campaña coa omnipresenza de Santiago Abascal, como se fora o candidato autonómico e non Óscar Fernández Calle. O candidato socialista Miguel Gallardo pasou o día bareando oliveiras dunha plantación familiar na súa localidade natal de Badaxoz, en Villanueva de la Serena. A árbore socialista parece minguada en votos nesta comunidade, segundo agoiran as enquisas. Gallardo, cuestionado mesmo entre os seus, aspira a salvar os mobles con dignidade e evitar a catástrofe electoral. Moi diferente a perspectiva para Irene de Miguel, a candidata de Unidas por Extremadura, na que converxen Podemos e Izquierda Unida. Fixo unha campaña en claro ascenso nos estudos de opinión e recollendo unha parte do descontento socialista. Os extremeños escollen 65 deputados cos 33 escanos como referente da maioría absoluta. A última conseguiu o falecido Fernández Vara en 2019. Na política nacional, Pilar Alegría recoñecía nun acto no que presentaba a súa candidatura en Aragón que o PSOE está a pasar por un momento complicado. Mentres, dende o PP aseguran que os españois lles tocaría o gordo se Pedro Sánchez presentara a dimisión. No es un momento fácil, lo sé bien. Pero también sé cómo ha reaccionado nuestro partido, este partido, ante esos momentos difíciles, ante esos comportamientos que desde luego no representan en absoluto a nuestro partido. Estamos en vísperas del día de la lotería y lo que está claro es que el gordo a los españoles nos tocaría si Sánchez dimitiese y convocase elecciones. Si hay algo que nos renta a los españoles es que Sánchez dimita y desde luego nosotros vamos a trabajar en esa línea. O Partido Popular de Galicia estreou hoxe nas redes sociais a súa tradicional felicitación de Nadal con Alfonso Rueda como cociñeiro. No vídeo aparecen familiares e compañeiros de partido do presidente como Feijóo e Rajoy. Alfonso Rueda pon este ano mandil na felicitación de Nadal para facer a cea de Noiteboa. Como pinches de cociña, os presidentes provinciais e Rajoy, Feijóo ou Tellado dándolle azos. Mellor a cociña de Rueda que a cociña do CIS. Necesitas un buen pinche de cocina. Repite en cameo as súas fillas e estréase a nai do presidente que poñen en dúbida as súas dotes aos fogóns. Mira, papá cociñando. Papá qué? Cociñando. Casi como da miña nai. Que máis quisieras, Alfonso? No vídeo, Rueda fai tamén alusións á actualidade política cando recibe os convidados.
y traigo unas chistorras. No, eso é no primeiro esquerda. El 1. ¿Puedo entrar con el perro? El perro. Ah, sí, ese perro, sí, sí. E remata propoñendo un brinde. Pode que non sexa o mellor cociñeiro do mundo, pero o que si é verdade é que trato noso con respeto, con cariño, intentando facer as cousas ben, por todos os galegos e galegas. No exterior, os Estados Unidos interceptaron e confiscaron un segundo petroleiro en augas internacionais do Mar Caribe fronte ás costas de Venezuela. O exército estadounidense estaría prestando apoio con helicópteros que transportan persoal da Garda Costeira ao buque e que supervisan a operación. Os Estados Unidos xa incautaron a semana pasada outro buque sometido a sancións que saíra de Venezuela, confiscándolle o petróleo que transportaba. Esta acción prodúcese poucos días despois de que Donald Trump anunciara un bloqueo total a todos os petroleiros sancionados por Washington que entran e saen de Venezuela. Os Estados Unidos tamén ameazan con pechar os seus portos os barcos españois pola negativa de España de permitir a escala de barcos coa súa bandeira que leven armas para Israel. A Comisión Federal Marítima estuda medidas que van dende limitar a carga ata multas de máis de 2 millóns de dólares para as embarcacións con bandeira española. Aínda non se tomou en firme ningunha decisión á espera de avaliar todas as consideracións. Washington sinala que o goberno español impediu o acceso de varios buques ao porto de Alxeciras en 2024 e a día de hoxe mantén esa política restritiva. Baixo o pabillón español navegan 91 buques, fundamentalmente en cabotaxe nacional. Os documentos sobre o falecido pederasta Jeffrey Epstein, publicados polo goberno norteamericano, son parciais e censurados, segundo os senadores demócratas. Os arquivos de Epstein difundidos, 3 xigas dun total de 300, non mostran fotos de Donald Trump, pero sí do expresidente demócrata Bill Clinton. A primeira tanda dos miles de documentos, fotos e vídeos relacionados co pederasta Jeffrey Epstein foron difundidos polo Departamento de Xustiza do goberno norteamericano ao límite do prazo legal. Son 3 gigabytes de información dun total de 300. Os documentos publicados, sen grandes revelacións respecto aos xa coñecidos, conteñen varias fotos do expresidente demócrata Bill Clinton con mulleres novas ou con Michael Jackson, mentres que non aparecen máis fotos do actual mandatario estadounidense Donald Trump, vello amigo de Epstein. As víctimas do pederasta falecido aproban a publicación dos documentos, pero critican a falta de datos e informacións clave sobre as persoas implicadas. Os senadores do Partido Demócrata denuncian que os arquivos publicados son unha pequena parte total e que o difundido está moi censurado. Moitos supervivintes e os seus abogados coñecen a outros homes ricos e poderosos que estiveron na illa das violacións de Epstein e queren que se publiquen eses nomes. Eles coñecen a outros homes que traficaron con mulleres ou abusaron delas. E se eses nomes non se publican, demostran que a publicación é incompleta. Os senadores demócratas estudian unha demanda contra o fiscal xeral norteamericana por non respectar a lei de desclasificación dos arquivos. O fiscal xeral adxunto estadounidense di que os documentos restantes serán publicados nas próximas semanas. Un ataque con coitelo e bombas de fume en Taiwán deixa 4 mortos, entre eles o autor das agresións. En vídeos do ataque en Taipei, difundidos nas redes sociais, vemos o agresor, vestido de negro, que tras atacar na estación central de metro da capital taiwanesa lanza bombas de fume na rúa e diríxese a unha zona comercial con coitelo de grandes dimensións que usa para atacar as persoas coas que se cruza. Causou 3 mortos. A xente fuxía do lugar mentres a policía buscaba o agresor. Un home de 27 anos con antecedentes que acurra se suicidou saltando o baleiro dende un edificio próximo. E co cambio de ano, as peaxes da AP9 volverán subir. Estímase que é algo máis dun 4%. O BNG exixelle ao goberno que evite esta suba, ven negociando coa concesionaria ou ven asumindo os incrementos previstos con cargo aos presupostos xerais do Estado. O deputado nacionalista no Congreso, Néstor Rego, encabezou este sábado unha protesta na peaxe de Vilaboa. Os nacionalistas pediron así que a autopista se transfira a Galicia. A Asociación Galega, que representa a PEMES e autónomos do transporte, a Petancor, dá un paso máis para reclamar a gratuidade da AP9. Desta volta presenta un recurso ante o Tribunal Supremo para recorrer a decisión do Consello de Ministros de non revisar as prórrogas da autoestrada. O recurso está fundamentado nun informe xurídico que lembra a resolución da Xustiza Europea sobre a nulidade das prórrogas a concesión aprobadas polo Goberno Central en 1994 e 2000. Desmonta tamén a razóns esgrimidas polo Consello de Ministros.
A lei de procedimento administrativo, Vicente, o que di é que no caso de que se considere que por prescripción de accións, cousa que aquí non se dá, porque a nulidade de pleno dereito, por definición, é unha acción imprescriptible, por tanto, eso non se dá. Pero cando, polo transcurso do tempo, vulneramos dereitos de particulares, vamos contra o principio de equidade, ou vamos contra o principio de boa fe, ou contra a lei, entón sí que se podería. E moi atentos a estes datos porque, segundo un estudo, o 70% dos galegos non ven ningún risco en conducir o coche tras beber alcohol. E case 2 de cada 10 recoñece que conduce tras beber. A maioría destes condutores non lles parece perigoso poñerse o volante nesas condicións. O momento máis crítico son as comidas ou ceas de empresa. Un 45% dos que consumiron alcohol e logo se puxeron o volante fixérono neste tipo de celebracións. E o dato máis perigoso, o 7% dos que optaron pola bebida posterior á comida recoñecen que consumiron máis de 3 copas. E con datos así, a Garda Civil de Tráfico intensifica esta fin de semana a vixilancia nas estradas. Están previstos máis controis de alcohol e drogas aos condutores. A DST prevé durante estas festas 22,4 millóns de desplazamentos en toda España, deles case 2 millóns en Galicia. En plena operación saída, e na véspera da entrada oficial do inverno, agárdase neve dende os 800 metros en zonas de Lugo e Ourense e en puntos de Castela e León. Tamén hai chubascos xeralizados. E tamén se incrementan os desplazamentos nos aeroportos galegos. No de Santiago está Iria Soengas. Si, hoxe aquí xuntanse os pasaxeiros que veñen pasar as festas en familia cos que buscan gozar do Nadal fora da casa. As aerolíneas aumentan estes días as frecuencias dos enlaces que xa tiñan ou abren novas rutas polas festas. O que non falta nunca é a ilusión dos reencontros dos que chegan dende o resto da península ou doutros países como Alemaña ou Suiza. Esta zona, a de chegadas, é o escenario das benvidas máis emotivas. É o meu fillo que ven de Barcelona, que traballa allí. Bueno, xa levo tempo sin verlo, desde o Brau. Entonces xa teño ganas de que veña. Sí, ven o Brau 8 ou 10 días. E despois vou marchar, está traballando lá e... Son algúns dos que agardan no aeroporto para recibir os que volven a casa polo Nadal. Desta volta o avión chegou cun atraso, pero a maioría xa se esqueceran canto abriron as portas. Veño de Barcelona, pero veño a miúdo, non veño así, pero hai 6 meses que non me ven, así que xa vai ben. Si, vir a casa sempre nestas datas é emocionante como a mínimo, e nada, a disfrutar das festas. Eu veño de Estados Unidos, que traballo ali este ano, empecé, e tamén levo 10 meses sin pisar terriña, e a verdad que facía falta, así que con ganas de ver aos meus pais, a miña familia inteira e aos meus amigos, así que agradecida. Tamén hai quen racha coa tradición e viaxa para coñecer outros xeitos de celebrar as festas ou para se reuniren coa familia que vive fora. Para ver o fillo, o nora e o neto. E para pasar ali as festas? Ali hasta o día 6 de enero. Aínda quedan por diante días de moito movemento nos aeroportos galegos ata que remate a campaña de Nadal xa na segunda semana de xaneiro. Un temporal de vento e forte ondaxe sacude case todo o litoral galego nesta fin de semana. A Xunta activou o aviso laranxa por un mar en moi mal estado que impide faenar a frota e mesmo obrigou a suspender actividades náuticas. Xoán Pereira. Sí, un aviso laranxa que afecta a toda a fachada atlántica por mar combinada do noroeste con ondas de ata 6 metros. O aviso activouse ás 3 da tarde na costa da Coruña e ás 6 nas Rías Baixas. No litoral lucense o aviso é de cor amarela. Un mal estado do mar que afecta a frota pesqueira que apenas puido faenar debido ao forte ondaxe e o mar de vento temporais que se suceden en época de maior venda nestas datas de Nadal. En principio non ten que ver co estado do mar, pero investígase o afundimento dun bateeiro ocorrido hoxe no porto de Tirán, en Moaña. Durante prácticamente a todo o domingo vaise manter o aviso laranxa. A Xunta suspendeu a actividade deportiva Xogade e a federada no litoral dos concellos afectados. E o que tamén estarán notando moito hoxe quizáis é o frío. E sinto dicirlles que mañá aínda baixarán máis as temperaturas. Un descenso dos termómetros que podería deixar neve en algúns puntos. Alejandro Álvarez.
Sí, efectivamente, parece que imos despedir o outono e dar ya benvida ao inverno con moito frío. Agora mesmo aquí en Dozón os termómetros marcan os 4 graus, pero en algúns puntos de Galicia mañá non van a superar esta temperatura de máxima. Frío que, como ti ben indicabas, tamén vai traer algo de neve. Agora mesmo aquí en Dozón comezan a caer xa algunhas folerpas mesturadas con chuvia, pero a cota de neve vai se situar nos 600 metros. A arestora xa hai activos avisos amarelos tanto na montaña de Lugo como na montaña sur da provincia de Ourense. Nestes puntos podrían acumularse ata 5 centímetros de espesor. Estoy acostumbrada a más frío. En el invierno en Zaragoza teníamos, porque es donde he crecido, hacía más frío que aquí, entonces me parece bien y estoy acostumbrada a la lluvia. Está haciendo un pouco máis de frío que o ano pasado, sí. O último día do outono foi este sábado, xusto cando están a piques de chegar as baixas temperaturas e as precipitacións que se prevé que serán de neve a partir dos 600 metros. Eu entendo que mañán parece que daba algo de neve. Si, onde vai que non neve, entonces é difícil, pero bueno, pode ser. Para estes días creo que está ben o tempo, pero eu pensaba que iba a facer máis frío, aunque fai moito frío porque dixéronme que iba a facer neve. Tes ganas de que neve? Sí. Que recordo nevadas, que ahora non recordo esas nevadas, recordo de subir á muralla e lanzar copos desde ali, bolas de neve. E agora sí, pode caer así algunha nevada, pero non chega a callar. Sí, moito menos frío. Eu cando era pequena había caramelos, agora non hai caramelos colgados do tellado. Maliauga que está caendo, a EMET confirma que este Nadal en Galicia será seco e tamén frío. Con moita humedade e moito frío. Sobre todo as persoas que traballamos en empresas que traballamos fora sempre a intemperie, un inverno bastante duro. A partir deste domingo que deixamos atrás o outono ás 4 da tarde, aínda nos quedan 88 días de inverno. 7 comunidades autónomas emitiron este sábado avisos polo mal tempo que afecta especialmente a maior parte de Cataluña. As intensas chuvias obrigaron os bombeiros a atender máis de 20 avisos por inundacións en Badalona e Santa Coloma. Na localidade barcelonesa de Granollers tiveron que desaloxar 26 veciños dun edificio anegado. Protección Civil emitiu esta tarde unha alerta telefónica por chuvias na maior parte da comunidade. A máis de Cataluña, outras 6 comunidades rexistran avisos meteorolóxicos. Este domingo estará marcado pola baixada das temperaturas a máis de nevadas ou xeadas na metade norte peninsular e ata no Teide en Canarias. O aviso laranxa no mar non impediu esta mañá que os percebeiros se botasen as rochas para gañar o xornal na semana en que mellor se paga o marisco. En Muxía hoxe todos chegaron aos topes despois de varios días sen poder facelo por mor do temporal. Con ondas de máis de 4 metros e mar de vento a carón do santuario da Virxe da Barca, os percebeiros comezaban a traballar ao abrir o día. Desde a baixamar, que hoxe era as 10:25, só teñen unha hora máis para apañar os 7 kilos, o tope, unha vez escollido. Mañán foi algo complicada, que xa vedes que hai moito mar, pero, bueno, ao final o día xa fouse igual. A calidade, aquí dá moi bo percebe, rojo, de boa calidade. Esta semana é a de mellor pago do ano para os percebeiros, por iso durante estes días aproveitan cada minuto, porque os temporais non lles deixan moita tregua. Bueno, estas navidades hai tempo que non recordo unhas navidades así, moitos anos que non hai unhas navidades así, porque ven borrasca tras borrasca, mal tempo seguido, a ver si se pode safar a campaña de Navidad. Esta semana houve de todo, de cerca de 300 ao pequeno que normalmente vai a 20, valera a 60 e así. É o que che aguanta. Se non ibes, este percebe se non chegas a estas fechas, con este mar non vas, que non che cubre. Os compradores queixanse do prezo, pero velos traballar dá a idea do duro que é. E hai que ter ollo no mar e ollo tamén nos percebes, pero bueno, arriscamos bastante. Xa vedes, a xente queixase do precio, pero hai que ir aí collelos, Todo o que apañan nesta época vai para a lonxa, e na mesa de Nadal, da maioría dos percebeiros, o menú é tradicional e o percebe cómese outros días do ano. En un dos mercados municipais da Coruña, o percebe do roncudo vendeuse esta mañá a 270 euros o kilo. É quizáis o exemplo máis extremo da escalada de prezos que experimentan os produtos con máis demanda a medida que se achega a Noiteboa e o Nadal. Non é un día de excesiva actividade nas prazas de abastos.
La gente empezó a congelar producto a partir ya de finales de septiembre. Empezamos la campaña de Navidad antes de lo normal. Y bueno, se vendió muchísimo. Ahora se paró, esta semanita se paró un poquito. Hai ambiente, pero boa parte da clientela, máis que mercar, está tomando nota. Botar un vistazo para saber o que se pode comprar o día 24, que me temo que este ano vai estar todo moi complicado de prezos. Pero bueno, a Navidad hai que celebrar en familia, hai que sempre se pode gastar un pouquiño máis. En xeral todo vai caro, pero os prezos aínda han subir máis. Asustan. Nas carnicerías a tenreira está especialmente cara. Os solomillos están casi a 40, carnes pasar poden estar alrededor entre 18 e 19, depende de que carne sea. E o cordeiro xa supera os 30 euros. O cordeiro xa nada, eso xa é precio de ouro. Seguimos indagando nas peixerías. Nos mariscos, os camaróns e as nécoras mantéñense estables e podemos mercar cigalas a 75 euros o quilo. O prezo da meixa e da centola xa subiu de forma considerable. Pois a centola está xa nos 55 euros, o camarón anda nos 110, 120, e bueno, os precios van elevándose cada día máis. Aínda que ningún marisco subiu tanto como ao percebe. Cando hai moito mar, hai pouca marea, xa de normal, sin ser Navidades, xa é caro, pois imagínate nestas fechas. O do roncudo vendeuse aquí a 270 euros o quilo. O luns e, sobre todo, o martes e o mércores serán os días fortes nas prazas de abastos. Conta atrás pro sorteo da lotaría máis importante do ano. A menos de 48 horas do comezo do sorteo son moitos os que se achegan ás distintas administracións para facerse cun décimo ou varios. En Galicia houbo nas últimas horas ringleiras de persoas que querían facerse con algún boleto co que mesmo soñaron e gañar así un premio que lles pode cambiar a vida. Lembren que o luns, a partir das 8:30 da mañá, poderán seguir o sorteo aquí, na Televisión de Galicia. Persoas maiores que viven soas e precisan compañía e persoas que buscan unha vivenda. Xuntar a ambas e facer que as dúas necesidades queden cubertas é o propósito da ONG Boa Vida de Pontevedra. A través dun programa financiado polo Concello, a Xunta e o Estado, resolveron xa 5 casos e nós estivemos nun deses fogares compartidos. Eulogio, de 85 anos, levaba máis dunha década vivindo só. Por problemas de saúde, precisa unha compañía que lle axude no día a día. La soledad en casa. Si me pasa cualquier cosa, puesto que soy diabético y tal, pues me he caído 2 veces en el baño. Entonces, he tenido problemas de que me obligan a tener una compañía para que me echen una mano en un momento determinado. Daquela entrou en contacto coa ONG Boa Vida e decidiu participar no programa de fogares compartidos. Deu acollida nun principio a 2 persoas en fogar, aínda que agora só convive con unha. Convivimos juntos, me echas una mano en compañía, cada uno en su sitio, y vivimos la vida. 2 necesidades que quedan así satisfeitas e que resolven 2 problemas. Ti gañas unha compañía se estás pois tamén enfermo ou precisas non estar só, e por outra parte estás ofrecendo parte do teu para acoller a unha persoa que precisa vivenda. A ONG ten dúcias de peticións. Por agora só logrou 5 fogares, 2 deles en réxime de alugueiro ético. Buscan sobre todo na zona rural e periurbana, pero non é doado. Estáse buscando persoas maiores que teñan esa necesidade e que dar o paso con unha asociación pois é máis doado. O programa está cofinanciado polas 3 administracións e supón unha alternativa creativa mentres non arranxen o grave problema da falta de vivenda asequible. Tesla, a compañía do multimillonario Musk, presentou nun evento en Berlín o seu robot humanoide Optimus. O robot ofreceu unha demostración en vivo tras a barra dun bar dun centro comercial. E fíxense, serviulles flocos de millo en vasos aos clientes. Optimus, con algún pequeno percance, permitiuse mesmo chancear cos consumidores e saudalos movendo os seus brazos e mans articulados. En estas datas é posible ver pistas de xeo instaladas en varias cidades galegas. Unha oportunidade para compartir, divertirse e facer algo de deporte. Esta tarde visitamos a de Lugo. Moita expectación para patinar na pista de xeo que a Comisión de Festas do barrio da Milagrosa instalou no medio da praza.
Queremos ambiente para o barrio, queremos movida para los negocios, para los comercios, para la hostelería, para que se mueva gente en el barrio. Entonces, con esta actividad es donde se mueve la gente y la verdad que estamos moi contentos hasta el momento. Atinaron coa idea e conseguiron espertar o interese e a ilusión dos centos de nenos e nenas que a tarde deste sábado visitaron a pista. A miña primeira vez que patiño sobre xeo e teño moita ilusión. Fai moito que non o fago. Gústame, pero me dá moito medo. Gústame moito patinar. Patinaras algunha outra vez sobre xeo? Sí, solo unha vez. Para ter patinado só unha vez, Inés resolve con moita soltura, o mesmo cos máis 200 de nenas e nenas que entraron na pista. Os maiores tamén fixeron os seus esforzos, pero a ilusión coa que veñen os menores é insuperable. Gústame a neve e o inverno. Non é difícil porque os patins xa te sostén. Estou aprendendo cada vez máis. O prezo por patinar media hora é de 8 euros. Está incluído o uso das botas. Tiñades ilusión porque viñera unha pista de patinaxe a luz? Sí. Patiné ya varias veces porque tengo un profesor y voy por rampas y de hielo no es la primera vez y sí que me gusta. A mí me gusta moito porque as pernas as sento máis lixeiras. É máis divertido que patinaxe sobre ruedas. A pista estará aberta ata mediados de xaneiro. A Feira do Galo de Arteixo foi todo un éxito, a pesar de que non contou con animais vivos como adoita ser tradicional por causa das restricións da gripe aviar. Nesta feira, referencia na comarca de Bergantiños, hoxe só se puideron ver exemplares xa sacrificados, de gran calidade, con galos de ata 7 kilos. Ademais, fixeron un gran sorteo de cestas valoradas en 300 euros. Os donativos dos boletos destinaránse íntegramente a Cáritas.